principio de temporada sabíamos que corríamos fora da casa, despois viñan 3 probas que estaban a favor nosa, entón en Arteixo a cousa puxosenos mellor de cara a nós. Carballo era un circuito novo que nos saliu bastante ben tamén a carreira, e logo estaba Miranda de Ebro, que é un circuito que é bastante neutro para todo. Fixen un bo papel hasta a última curva, non? Que tivemos mala sorte e tivemos un volco. O coche este é un modelo Steve Car Extreme, modelo 2009 con doble trapecio, está motorizado con un motor Suzuki 2007, é un coche que en banco dá sobre uns 112 cabalos. Modifiquei posición de condución, modifiquei varias cousas que para min pensaba que iban a ser fundamentais. Logramos conseguir a posta a punto do coche gracias aos mecánicos que teño, o gran equipo que teño. E despois logramos outro objetivo que tiñamos pendiente, que era o peso do coche. Incluso o meu peso este ano estívenme preparando un pouco físicamente, logrei baixar uns 6 kilos. Non deixamos de lado o campeonato galego, pero sí que fomos nas carreiras non só a ganalas, senón a puntuar e ir botando contas ao largo da temporada para poñernos en cabeza e agora manter o posto hasta que termine a temporada. Intentaremos facer outra vez o campeonato completo e ir a por el, non?